Punto segundo, dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Dase conta da relación de decretos de alcaldía dende o día 25 de outubro de 2017 ao día 22 de novembro de 2017. Dase conta do informe de intervención e tesorería sobre o terceiro trimestre do exercicio 2017 sobre o cumprimento da previsión do artigo 10 da Lei 25/2013 de impulso da factura electrónica e creación de rexistro contable de facturas no sector público e artigo 4 da Lei 15/2010 de modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembre pola que se establece medidas de loita contra a morosidade en operacións comerciais. Dase conta do decreto de alcaldía de 26 de outubro de 2017 sobre o período medio de pago do tercer trimestre de 2017. Dase conta do cumprimento por la intervención municipal o 30 de outubro de 2017 da obriga trimestral de suministro de información das entidades locais ao Ministerio de Facenda e Administraciones Públicas en relación con datos referentes ao terceiro trimestre de 2017 en virtude das obrigas contempladas na orden do ano 2012 e que se leva ao expediente a pleno para dar conta da información remitida. Dase conta da relación de facturas de servizos e suministros dos meses de outubro e novembro. Punto siguiente.